Facemos cursos de cociña, principalmente ese fíxose sempre. Despois faise sempre unha comida da parroquia que é na área recreativa. E ali participa, moitísimo. Este ano foron 200 e pico personas as que asistiron, non? Facemos tamén un magosto, tamén todos os anos, iso é normal. E unha excursión, iso faise sempre. Hoy en día somos todas do pueblo, pero despois as da directiva son do pueblo, pero despois hai socios. Na actualidade somos 210 socios, máis ou menos, sí, 200 e pico socios. Esas poden ser de calquera, incluso son de varias parroquias, pegadas a Moimenta. Aquí houve moita inquedanza sempre polas cousas, entonces, de algunha forma, había que ter un organismo para poder solicitar algunhas subvencións ou cousas así que nosotros que non había diñeiro, porque os socios daquela non había socios. Tuvéramos que ir buscando todos pola parroquia, entonces ibas pola parroquia e querías, queres facer socio? Tivemos momentos moi bonitos, porque ao principio éramos moita máis xente e éramos máis jóvenes, entendes? No que é a asociación, o que é o grupo, non? O grupo de persoas que estaban máis incluídas, máis metidas nas cousas, non? E facíanse obras de teatro, pasábase pipa, facíamos comparsas para carnavales, houve excursións preciosísimas, que a xente gustache moito porque a xente recorda, ten moi bons recordos, entonces dícenche, que excursións máis bonitas, mira aquel tempo, mira aquela que fomos a Santander, que fomos aquí e ali. Tamén te encontras moi boas persoas, moi boas compañeiros, todos te animan, hoxe estás tú, outros do outro lado, da outra asociación tamén te axudan, entonces, pásalo ben, disfrutas e ves disfrutar. Fixéronse moitas máis, e foi moi, digamos que, novedoso logo. Chamallo como queiras. Entonces, outras parroquias, e aparte de ser parroquias máis lonxe ou máis cerca, tamén buscaron a maneira de facer asociacións. Ao mellor non foi asociacións culturais, pero ao mellor foi asociacións de mulleres rurais, entendes? Entonces, digamos que a raíz de eso, ver que se facían cousas, non sabes? A raíz de facer a asociación, xa te contarán outros compañeiros, fixéronse moitas cousiñas a través da asociación. Ben, desde tempos inmemoriales, Moimenta como é unha parroquia das importantes do concello de Cospeito, pero non é a capitalidade do municipio, os veciños sempre tiveron que organizarse para ir conseguindo as diferentes cousas. E xa nos tempos do franquismo, os veciños estaban organizados, aunque legalmente non se podían organizar en ninguna asociación porque non estaba permitido, pero os veciños xuntábanse para, cando se fixo a electrificación de Moimenta, polos anos 50, tiveron que reunirse, poñer cartos, crear comisións para defender os seus intereses. Logo, máis adiante, xa polos anos finales dos anos 50, 60, veu o teléfono e tamén tiveron que organizarse para conseguir que aquí se montara unha centralilla de teléfonos, para que houbera alumbrados públicos, para que a feira se desenrolara como era debido.
Despois estes traballos intensificáronse a partir dos anos 70, porque aquí pois, houve unha época de decadencia, suprimíronse as escolas rurales e os nenos do movimento quedaron sin escola, entón houve que organizarse para primeiramente conseguir unha escola de infantil, ou sea, que volver a reabrir unha escola de infantil, logo o primeiro ciclo de primaria, ou sea, primeiro e segundo de infantil, e entón, ou sea, xa se viña organizando un movimento veciñal. E claro, como a chegada da democracia, pois no ano 78, 79, pois permitíronse crear as asociacións de veciños, asociacións culturales, e cando no ano 83, pois un grupo de veciños pois decidimos pois legalizar ese movimento veciñal que xa se estaba desenrolando pois nunha asociación. E a asociación puxoselle Aquilino Iglesia Alvariño porque era o nome dun poeta que naceu aquí na parroquia de Villarente, pegada a Moimenta. Entonces, pois para tamén honrar o poeta, pois por eso se lle puxo Aquilino Iglesia Alvariño. No primeiro momento era unha asociación de todo tipo, o sea, cultural, veciñal, ou sea, casi deportiva, abarcaba todos os ámbitos. Logo, co paso do tempo, pois, viuse que era máis práctico, porque uns movimentos pois, organizaban os industriales os comerciantes, outros organizábanse, eran eventos deportivos, outros pois a movimentos lúdicos como a recuperación de xogos tradicionais e así foron xurdindo as distintas asociacións. Pero isto como é un pueblo pequeno de menos de 1000 habitantes que ten unha parroquia de Moimenta, pois está totalmente interrelacionado, o sea, non hai unha competitividade entre as distintas asociacións. O sea, son os mesmos veciños, que moitos, pois, dunha forma transversal, participan nunha, participan noutra, pero, bueno, para o funcionamento máis adecuado, pois, creouse que era conveniente que houbera diferentes tipos de asociacións. Pero a asociación matriz foi a Aquilino Iglesia Alvariño. Na construción do centro médico de Moimenta, pois estábamos construindo o centro médico, pois estábamos era unha inversión forte de moitos cartos, porque construir un local que era para a atención de médico e de enfermeiro, que está aí, onde tamén aproveitábamos para, na primeira planta, facer a sede social da asociación, pois tiñamos unha inversión bastante feita, tiñamos unha subvención concedida e tivemos uns problemas enormes que daquela eran 4 ou 5 millóns das antiguas pesetas e estivemos a punto de perder esa subvención. Estábamos xa empeñados a tope, entonces, bueno, pois, ademais de facer un traballo inmenso, pois, vímonos, como se dice, coa auga ao cuello. Ao final, pois, resolveuse todo favorablemente. Todas as cousas costaron moito traballo e moito esforzo, pero, bueno, pois, esa alegría de cando se daba conseguido e todos os veciños animados e contentos por haber logrado o obxectivo final, pois eran momentos de moita alegría pois, para todos. E entón hai que loitar para que non se perda esta tal. E pois unha dinamización, eu creo que o rural ten que seguir existindo porque é necesario, é complementario. As cidades non viven sin o rural e o rural non vive sin as cidades. Entón é necesario pois, que dar todas as facilidades para que se establezca a xente no medio rural e poda sobrevivir. Pois iniciouse no ano 89, federouse no 91 na Federación Española máis na Federación Gallega, pero xa se iniciou no 89 a facer algunha actividade, empezaron a facer instalacións, a fazer as pistas, pero a motivación principal foi porque o deporte case sempre estaba un pouquiño case manipulado só por o fútbol, era o único caso de deporte que se practicaba, salvo algunha excepción, non? Pero moi pouco. Entón, naquele momento que entramos no clube de fútbol, na directiva, quixemos buscar outros deportes, por o tema de que non todos os rapaces e rapazas lles gustaba o fútbol. Entón, bueno, pois, aquilo dar outras alternativas para que o que queira, o que sabemos todos que o deporte que é bon, que se practique. Entón, aí foi onde iniciamos o tenis.
Tuvemos un momento que coincidiu cun cambio de goberno, entón tivemos unha subvención para a pista tamén, estuvemos a punto de perdela. Foi un momento moi crítico. Ao final tamén se solventou, o sea que algo sucede detrás de aquí deste todo isto que as cousas sempre se acaban solucionando, sempre se acaban logrando. Xa a satisfacción de ver as pistas cheas de chavalas xogando e pasando ben. Despois os torneos que facemos uns torneos, agora chamase Open Air, antes chamamos de moitas maneiras, pois hai unha gran afluencia de xente, vexe en todas partes, e aquilo convírtese nunha festa. Durante 15 días, a veces dura desde unha semana a 2 semanas, depende, a veces variamos por as fechas, pero conseguimos encher as instalacións de xente xoven. É un auténtico placer, hai cantidade de fotos e tal, recordos, a xente, é moi gratificante, é un momento onde ves, cando é xuventú, xunta, xogando, alegre, facendo deporte, eu creo que iso é o que non se pode buscar nada mellor, vamos, creo. Eu creo que é hora de coller as cousas boas destes avances e volver atrás, porque os antepasados sabían moito o que facían, entón recuperar todas as sabidurías e darlle o valor ao rural, buscar unha forma máis ecolóxica de un sostenible, aproveitar os recursos de aquí, que hai moitos, buscalos, dar iniciativas. Eu creo que tamén por parte das autoridades, moitas veces, pois quizás necesitamos un pouco de axuda. Xa de pequeno facía algún xoguete deses para xogáramos. E un bon día de inverno con tempo, pois, ocorríseme facer algunha argallada e aí empezamos. Algunhas zancadillas que nos meten polo medio, non sei por qué. Hasta a asociación esta e as outras. Pero, bueno, hai máis positivo que negativo. Cando vamos por aí aos colegios e aos outros sitios a enseñar os xogos e que o pasan ben todos e nos pasámoslo ben, iso é o máis positivo que temos. Buscar as cousas que estaban olvidadas, recuperalas, para saber de onde vimos, saber que facían antes para poder seguir facendo o resto. Hai que aprender moito de atrás e recordalo sempre. Creo que sería moi importante eso. Creouse no ano 2008. E, bueno, basicamente era para impulsar o comercio na zona, para diríamos, para xuntar a todos os sectores, porque representa tanto o comercio como gandeiros, autónomos, empresarios, e para realizar certos cursos, para cursos de formación, cursos formativos. A parte máis negativa da asociación, baixo o meu punto de vista, é os requisitos, a burocracia moitas veces e a pouca axuda que tes por parte de certos organismos. Despois, por parte da xente, sin embargo, de todos os empresarios por aí, houve colaboración, casi todo o mundo formou parte da asociación. Cando ves o movimento nestas actividades que facemos, por exemplo, que ves que movimenta, que hai movimento, que a xente participa, que salen pandillas, por exemplo, o concurso de tapas, que é unha das cousas que máis se ten. Ves a pandillas, ves o pueblo con moito pulo, con moita, eso dache alegría, e cando consigues cousas para facer. O fundamental é motivación á xuventude, hai que motivala e ao mesmo tempo ela mesma ten que ver os valores de vivir no pobo, de estar. Buscar a financiación. Temos unha feira bastante consolidada, pero que sempre nos encontramos co muro da financiación, dos cartos, de onde podemos buscalos. E a verdade é moi complicado moitas veces, sobre todo na época de crise, encontrar ou axudas públicas e inclusive axudas privadas. Que despois de casi 35 anos a feira siga adiante, coa mesma organización, que son entre 50 e 60 empresarios do pobo,
que inda que vayan pasando anos e eles cumplindo anos, siguen traballando e con esa ilusión do primeiro día que non se perdeu. E despois, evidentemente, a declaración de Festa de Interés Turístico de Galicia da Festa da Filloa. O rural, para seguir vivo, necesita xente. E a mellor maneira de anclar a xente é dándolle servicios. E a súa vez, para que haxa servicios, ten que haber traballo. Porque a xente o que está facendo moito, a miña xeneración foi iniciar a nova vida donde radica o seu traballo. Nesta roda de servicios, xente e traballo, un pouco alguén ten que romper ese círculo vicioso. Ten que se formar traballo aquí, para que a xente non se vaya, para que os servicios non escapen. Os negativos basicamente son a nivel financiero, que é o máis problema vamos ter todas as asociacións. Traballo cos nenos, velos por ali iniciarse no tenis, que lles guste. A clave está na xente nova. Xente nova ten que pensar de onde vimos, porque a xente antes vivía ben no rural e agora non. Entonces, mirar, botar a ollada atrás e imitar a nosos pais, aos nosos avós, e ao mesmo tempo, pois, solicitar algo de axuda, que as administracións vexan que o rural é necesario. Sería fundamental que nosotros, os que vamos sendo un pouco maiores, seipamos transmitir á xente máis nova todos os valores que ten o rural. Transmitilos, axudarlles a que o entenda, e vivir o rural en valores. Que naide sinta vergoña do rural. Pois mira, temos a costumbre de dicir que a xuventude que ten que facer, que a xente maior ten que facer, que todos temos que facer, pero eu creo que os que máis teñen que facer son as autoridades que levan anos defendendo o rural,